Galicia viviu na década dos 20 un dos grandes cambios da súa economía. Un escenario no que había dous mundos. Por unha banda estaban os que se dedicaban ao agro e á gandeiría, e pola outra os que marcharon cara ás cidades onde se estaba a desenvolver unha industria que miraba cara ao mar. Estamos a falar dun proceso trascendental, pero moi lento, no que chegaron a Galicia os investimentos de fora, no que naceron os grandes bancos e no que os nosos produtos viaxaban xa polo mundo. Os campesiños, que xa eran propietarios das terras, comercializaban os seus produtos nas feiras, auténticos fervedoiros comerciais. As empresas medran sobre todo na franxa costeira, grazas ao pulo invencible da industria das conservas. Na década de 1920 Galicia sigue sendo un país moi basicamente agrario, pero nalgúnas áreas pues, fundamentalmente da beiramar e especialmente na área de Vigo, chisquiño tamén na ría de Arousa, pero sobre todo na área de Vigo, empeza a ver xa gromos industriais dunha relativa importancia. En Galicia hai un dominio agrario moi potente, pero hai cidades industriais potentísimas como Ferrol. Hai todo un complexo agromarítimo vinculado á conserva, que se convierte nas conservas máis importantes de Europa desde 1880 e despois durante a Primeira Guerra Mundial, que é Vigo, e non só Vigo. Está toda a trama de Asteleiros, que forma parte dese complexo, que é fundamental. Logo hai un cambio na agricultura, que é o cambio da agricultura á gandeiría. Empezamos a exportar bovino. E tamén hai outro cambio que aparece nas familias, que é a sustitución do que era o tema do gas á electricidade. E entón hai un proceso de urbanización tan intenso, que provoca ese cambio das empresas concesionarias do público da electrificación nas cidades, nas 7 grandes cidades. As cidades están medrando, entre outras cousas porque hai moitos emigrantes que volven. Unha parte importante desa nova expansión urbana son dos emigrantes que marcharon polos portos e volveron, e en vez de volver para Ourense, se quedaron en Vigo, ou quedaron na Coruña. Que Galicia tivese xa unha potencia económica no campo e no mar foi fundamental para a explosión da economía. Nós temos esa reivindicación e ese apego á nosa terra, a nosa disponibilidade dos recursos naturais e todo o noso crecemento económico basease por un desenvolvemento endóxeno. Ainda hoxe, as grandes empresas nosas das que temos liderazgo están vencelladas aos recursos naturales. Vense esa agricultura, gandeiría, forestal, minería, pesca e acuicultura ou cultivos marinos. E aí temos o liderazgo. Por eso podemos entender que cando hai unha recesión económica, unha depresión económica, aguantamos moito mellor que outras partes de España. Porque temos sempre, digamos, a posibilidade de un recurso próximo, accesible, libre, e en cambio, cando hai fases de expansión, de recuperación, costanos moito máis. Co beneplácito da ditadura de Primo de Rivera comeza un dos grandes monopolios. A electricidade veu cambiar a vida dos galegos e acelerou o desenvolvemento da industria. A electricidade a Galicia chega relativamente cedo dentro do marco español. De feito, Pontevedra é a segunda cidade española que ten alumeado público por electricidade. E a partir de aí, pois, espállase, sobre todo durante os primeiros anos, a primeira década do século XX. Empezou por empresas moi pequenas, de eido local, dun ámbito local, despois foise concentrando, foron aparecendo empresas máis grandes que tiñan economías de escala e foron pouco a pouco, como eran máis eficientes, pois tragando as empresas máis pequenas. En Galiza, a empresa que cubriu ese papel, é dicir, a empresa que foi concentrando o sector alrededor de seu, foi a denominada Sociedade General Gallega de Electricidade, que estaba ligada ao Banco Pastor. Fixémonos que todos os banqueiros destos anos 10, 20 do século pasado eran todos comerciantes. E ese comercio estaba
por un lado, da agricultura, en este caso gandeiría, vencellado a la industria pesqueira, e logo buscando as concesións que daban os concellos ao pasar desa transición tecnolóxica do gas a electricidade. E hubo peleas, é dicir, había concursos para saber quen tiña a concesión. Aí nace, de logo, a Sociedade Gallega de Electricidade, a Sociedade Gallega del Gas, que son los anticipos de Fenosa. Nos primeiros anos da electricidade en Galicia, o servizo está en mans das empresas locais. Sociedade General Gallega de Electricidade fíxose coa maior parte do mercado, tanto que a finais dos 20 os galegos referíanse a ela como Couto Galego. A finais dos anos 20 empeza un proceso de salto nas economías de escala porque se están construindo xa os primeiros encoros de certo tamaño. A Sociedade General xa era a finais dos anos 20 a empresa dominante e hai unha empresa de fora, que en concreto en ese caso Electra de Viesgo, que trata de entrar en Galicia. Ao final, para evitar a competencia, para evitar esa posibilidade, chegan a un acordo. Ese acordo consistía en que os outros se comprometían a non entrar, a non tratar de vender electricidade en Galicia, a cambio de que aquí non se ampliara a capacidade productiva. En aquel momento a demanda eléctrica era relativamente escasa, pero cando nos anos 40 a demanda sexa moi grande, este acordo demóstrase que non é moi favorable para a sociedade general. Daquela, como non se pode romper o acordo, un pouco a artimaña xurídica que se fai é crear unha empresa distinta, en realidad son os mesmos, pero crear unha empresa distinta, que xurídicamente non ten ningún compromiso, e é por eso que en vez de ser a Sociedade General a que siga medrando, crease unha nova que é Fenosa, que acabará absorbendo a Sociedade General. A electricidade chegou para cambiar as cidades que deixaron de cheirar a carburo. Incluso os tranvías deixaron atrás os animais que tiraban deles. A luz axilizou ademais os procesos productivos nas empresas. A Galicia do mar convertíase deste xeito nunha potencia e a pesca pasaba a ser un dos grandes piares da economía do país. A primeira transición tecnolóxica é a navegación, la vela, e transformar la vela en algo. E a que deu pé a que formáranse grandes imperios, e porque a xente traballara no mar como gran actividade. Nós temos o tema das baleas, para alimentación, aceite, que é iluminación. Logo das baleas pasamos a etapa do bacallao, fuimos a Terranova. Ao mesmo tempo, un poquinho máis tarde, encetamos toda a campaña da sardiña, toda o que era conserva, e máis tarde sería da merluza, da pescada. E ahora que estamos na de los túnidos. O sea, podemos facer a historia de Galicia económica en función das especies. O complexo marítimo industrial, en ese conxunto que nós tiñamos un comenzo capitalista, digámoslo así, e organizativo de xeito diferente ao que era noso, que son as conservas, que siguen exportando moito. Logo temos o tema dos asteleiros, que son importantes, e todas as industrias fornecedoras de servicios aos asteleiros, como la siderurgia, los carros varaderos, las reparacións, esos son importantes. A electricidade axudou a consolidar aqueles lugares onde había industria, que nos anos 20 en Galicia eran poucos, e basicamente era na Galicia Atlántica, na Galicia da Beiramar, pero nos outros sitios pois máis ben pouco. Entón, a mediados dos 20 pode decirse que xa unha parte importante, o sea, non só a ría de Vigo e a área de Coruña, sino tamén pois toda a zona da ría de Arousa, a ría de Muros, en xeral todas as rías xa están un pouco en todas partes, hai as fábricas de conservas que foron sustituindo as antiguas fábricas de salga, hai unha pesca xa transformada, especializada nunhas zonas en unha pesca que vai máis lonxe, outras menos, pero bueno, básicamente pode decirse que estas vilas viven destas industrias marítimas. Na segunda década do século XIX, Galicia tiña o dominio da industria da salga en España. Coñecidos como os fomentadores, os cataláns xa se instalaran aquí para comercializar coa sardiña. Da súa man chega unha novidade importante que cambiou o sector, como foi a conserva hermética. Os apelidos cataláns lideraron o cambio industrial relacionado co mar. O momento era perfecto, a demanda era moi alta e Galicia tiña moita materia prima. Nos 20 arrancaban imperios empresariais dos que aínda queda rastro hoxe en día.
Primeira Guerra Mundial foi unha época moi favorable para os intereses industriais existentes en Galicia, bueno, e en xeral en toda España, porque claro, España era neutral e os países neutrais pois, vendían a quen máis pagara polos produtos, e un dos produtos máis demandados en período de guerra son as conservas. Por lo tanto, foi unha época moi boa en que o sector se pudo capitalizar de unha maneira moi potente e nos anos seguintes, por lo tanto, efectos notase sobre todo nos anos 20, no? Pois moitas delas poideron comprar, pois elas mesmas facer os aserradeiros para facer as caixas de madeira, poideron montar talleres de envases, poideron investir en bastantes cousas, en barcos, poideron comprar barcos, e as empresas medraron moito. As empresas que existían durante a Primeira Guerra Mundial nos anos 20 eran empresas que poideron crecer notablemente. Pois estaban estos de apellidos cataláns, eran importantes. Ainda non empezaban a agromar os nomes que todo o mundo de logo coñeceu, como los Fernández, como los Barrié, pero hasta ese momento non estábamos a falar de los Curbera, de los Massó, de los Portanet, que eran un pouco os que tiñan ese grande poder. Unha das empresas máis importantes foi a fundada en 1816 pola familia Massó. Xa instalados en Bueu, 100 anos máis tarde os Massó foron deses empresarios que aproveitaron os beneficios da Primeira Guerra Mundial para modernizar a súa conserveira. A Guerra Mundial foi unha oportunidade increíble para toda a industria conserveira en xeral, pero especialmente para Massó, porque a partir de aí Massó vai ser pioneira e líder en desenvolvemento tecnolóxico, en produción, en exportación, en niveis de contratación e no prestixio que vai acadar as súas marcas. A principios do século incorporan as primeiras máquinas pechadoras de latas, que foron as que fixeron posible que a conserva fora un alimento asequible, se popularizara. Por lo tanto, aumentou muitísimo a produción, a incorporación destas máquinas. As causas principais do despegue de Massó foron a incorporación de Gaspar Massó Fillo á empresa en 1910. El vai ser realmente o que vai impulsar o crecemento e desenvolvemento de Massó durante varias décadas. Os Massó xa destacaban nos 20 pola mecanización e modernización do proceso produtivo, con patentes de maquinaria propias que van ser adoptadas despois por outras conserveiras de toda Europa. No ano 24 xa ten unha flota de vapores moi importante e van a crear o primeiro buque de pesca congelador, que é unha iniciativa deles que con un buque ordinario de casco de madeira van a transformarlo en un congelador. A calidade da conserva vai depender da frescura do peixe. Os buques congeladores o que posibilitaban e que posibilitaron despois foi a pesca en gran sol, en outros ir a outros mares, estar ali facendo campañas longas. E despois xa no ano 97 o primeiro pesqueiro de motor é o Blanes. O Blanes era o lugar de origen dos Massó en Cataluña, Ese foi o primeiro pesqueiro de motor de gasoil en Galicia. Eles, como pioneiros na introducción da industria conserveira en Galicia, non foron. Este mérito corresponde aos Godai na Illa da Arousa e aos Curbera en Vigo. Pero é verdade que ellos van a ir incorporando xa desde os primeiros momentos innovaciones puntuais. Todas as fábricas de conservas eran semellantes, o sea, básicamente man de obra femenina, con un mercado de traballo pues, o que se chama de tipo dual, non? Os traballos, digamos, máis de limpeza, menos especializados, facían as mulleres e tamén os nenos, tamén eran... E despois, pois, os traballos máis, os traballos de dirección, de control, eran feitos máis ben por homes, claro. As mulleres foron os que sacaron adiante a industria conserveira, que é a industria fundamental en Galicia, porque foi a que desenvolveu a industrialización galega, non? Entón, digamos que é a mano de obra femenina a que impulsa a industrialización en Galicia. Mano de obra barata, pouco conflictiva, están asociadas sempre á manipulación e limpeza de alimentos. Entón, tradicionalmente xa o facían na casa e por iso van a contratar maioritariamente mulleres. Abarata moitísimo tamén os costes de produción porque as mulleres cobran a mitade dos hombres. A muller foi, polo tanto, o motor fundamental do imperio da conserva. En Massó, que nos 30 tamén se instalarían Cangas, as mulleres e as nenas representaban o 95% do total do seu cadro de persoal.
No ano 1833 no reglamento incorporan unha sociedade benéfica para asistir ás empregadas en momentos de paro ou de enfermidade. Despois, funcionaba como unha empresa paternalista da época, común da época, pero despois sí que van a incorporar unha escola para os fillos e fillas das empregadas, teñen tamén unha escola de noite para alfabetizar as empregadas, unha guardería para que podan deixar as nenas e os nenos en un lugar seguro, cando están a traballar as mulleres, e tamén axudas en forma de becas para estudios a fillos, non fillas, a fillos das empregadas. Iso tamén foi unha política de Masó. As ventas de Masó nos países en conflicto nese momento levaron a que a acumular a tal cantidad de euro que propuxeron ás empregadas pagarlles as nóminas en ouro. Pois é que se negaron porque non sabían que facer con aquelas monedas de ouro. Non podían ir ao mercado, comprar o pan con monedas de ouro, negáronse a cobrar en ouro. Xa entón, as latas de conservas galegas tiñan un alto nivel de sofisticación. O motivo era totalmente marketingiano e a colaboración entre empresarios, deseñadores e artistas deu inmellorables froitos. Por exemplo, Urbano Lugrís chegou a colaborar na publicidade de Masó. Unha das cosas que impulsa a conserva ao principio é que en Francia desaparece a sardiña. Entón, os franceses teñen unha industria consolidada, pero non teñen sardiña que meter dentro das latas. Entón, diríxense a Galicia e a Portugal, que ten o mesmo tipo de sardiña. Entón, en principio, eles son socios de algunhas empresas de aquí e que non se sean socios, os de aquí vendenlle os franceses en gran parte, ¿no? Pero pouco a pouco os de aquí van espabilando e tratamos de vender no mesmo mercado dos franceses. Ao final acabamos casi expulsando os franceses do mercado internacional, pero para tratar de colocarse no sitio dos franceses, entón hai que imitar un pouco ese estilo. E os textos das latas galegas desa época van todos en francés, as marcas son en francés, moitas delas, e trátase de seguir ese estilo un pouco de unha marca bonita, con un dibuixo litografiado de influencia francesa. Despois, posteriormente, os conserveiros de aquí se acollen o seu propio estilo, non? E incorporan os seus diseños a diseñadores importantes como Federico Rivas, non? El vai a facer uns traballos moi bons en canto a publicidade para Masó. No ano 1924 diseña un catálogo da conserveira no que colabora además Pacheco facendo as fotografías. A litografía supuxo un auténtico avance xa dende a súa aparición no século XVIII, xa que permitía combinar imaxes e texto de maneira moi sintética. La Artística de Vigo, fundada no ano 1906 por Eugenio Fadrique, era unha empresa familiar dedicada á industria auxiliar conserveira. A súa actividade era multidisciplinar e abarcaba dende a fabricación das latas ata o seu deseño e decoración, pero tamén contaba coa tecnoloxía necesaria para producir os peches herméticos dos envases. En Galicia, este sector desenvolveuse nas provincias da Coruña e de Pontevedra, parello as localizacións das conserveiras, proporcionándolles envases elaborados ou, como no caso de Masó, únicamente as pranchas litografadas. Masó fabricaba as súas propias latas, fabricaba as chaves e abrelatas porque foi a primeira empresa que vai a incorporar este sistema para abrir as latas. É un invento noruegués, pero Masó é a primeira empresa en España que vai a incorporar e fabrica as propias chaves abrelatas. Abrir unha lata era difícil sen este sistema. Era precisamente un impedimento para a expansión da industria conserveira. Masó fabrica tamén artes de pesca, redes e outros tipos de artes de pesca que vende, tamén se suministra, se autosuministra, pero vende. Fabrica as puntas para os propios caixóns das conserveiras. É dicir, Masó en ese momento envueu xa unha empresa moi importante, é un complexo realmente porque abarca moitos sectores. A primeira línea telefónica que se instala en Galicia é a que instala Masó para comunicar a fábrica de Buou coa salazón de Beluso. Entón, sí que tiveron sempre, a nivel técnico, innovaciones importantes que melloraban as condicións de traballo e facilitaban que a produción fora incrementándose cada vez máis. O teléfono veu para quedar e os Masó xa o tiñan claro. Esta nova forma de comunicación remataría por deixar obsoleto o envío de telegramas. Precisamente, Guillermo Marconi, o inventor do radiotelégrafo, plantou a semente do que na década dos 20 remataría sendo o Museo Masó, unhas instalacións que son testemuña do seu espírito innovador
e que a día de hoxe aínda gardan a historia desta empresa conserveira. Os anos 20 son varias, non hai un claro liderazgo nas empresas da conserva. Curbera, en todo caso, era tan grande, probablemente máis que Masón. Palacio de Oriente era tamén, esas tres eran as tres máis importantes. Unha das cosas curiosas que ocorre que a finais dos 20, se mal non recordo foi no 29, unha visita de Marconi, do inventor, a Bueu, que resalta un pouco o interese dun pequeno museo que xa se estaba montando ali, pois daría lugar ao que sería posteriormente que a propia familia Masó impulsara ese museo e posteriormente se convertira un moi importante museo non só da conserva, sino tamén da tradición marítima de Bueu e de Galicia en xeral. Realmente no ano 97 Gaspar Masó foi o que tivo a iniciativa de promover a creación do Museo Provincial de Pontevedra. Iso é xa un mérito extraordinario porque unos industriales en Galicia nos anos 20 ter a idea de crear un museo é algo extraordinario, bastante excepcional. Xa dende orixe contan con unha sala dedicada á industria, de maneira que son completamente adiantados a seu tempo porque son capaces de ver como o patrimonio industrial da empresa pode transformarse en patrimonio cultural. A chegada dos Masó non só foi toda unha revolución no eido industrial, senón tamén na vida social de Bueu. A familia adquiriría a última tecnoloxía tamén pro seu tempo de lecer, como foi o caso do seu automóvil. Un vehículo cunha anécdota relacionada coa monarquía e que asentou a esta familia catalá dentro da elite da provincia de Pontevedra. Sí, pois cando Alfonso XIII, os reis, a rei e a raíña viñeron a facer unha xira por Galicia, planteouse un problema que non tiñan un automóvil de prestixio, un bon automóvil para facer o viaxe. O máis luxo foi o que tiña Gaspar Masó. Cedeu o coche, o automóvil, para o viaxe dos reis, pero con unha condición, que tiña el que acompañalos. Pero como el, ademais, era aficionado a gravar películas, e teña a propia máquina, el foi gravando todo o viaxe dos reis. E comenta unhas das súas notas que cambiaba as cintas dentro do automóvil e a raíña o axudaba a guardar as cintas, cambiarlas, non? Son anécdotas que conta el, pero que efectivamente era en ese momento, pois Masó tiña esa capacidade de innovar, de adquirir o último modelo en todo, fora a máquina para filmar as películas, ou fora o automóvil, ou a maquinaria da empresa. Iso o levou a facer este viaxe con reis. Ter un vehículo de seu na década dos 20 era a excepción, un luxo ao alcance duns poucos. O coleccionista betanceiro Pepe Couto pode presumir de ter todo un parque móvil da época. O seu interese por atesourar todas estas reliquias ven da súa tradición familiar. Seu pai era mecánico e xa daquela chegou a arranxar os modelos máis exclusivos. Meu pai, cando empezou a traballar, no ano 16, había os coches en Santiago de Compostela, porque o Cardenal tiña un coche. Mas o mecánico que había daquela non era un mecánico con índice de coches. Era un mecánico máis ben de carros de cabalos. Porque naquela non había coches, eran contados. E cando os coches vendían un hispano-suiza, cando o hispano-suiza estaba aquí en Betanzos, e facía falta, se cada mañá viñan de Barcelona un mecánico. Xa chegando ao 20, xa empezou xa a ver xa talleres, xa especializados. Unha ampla variedade de marcas e de modelos, pero con escasa presenza nas estradas galegas. Aínda que o seu uso particular non estaba aínda estendido, o que sí comenzaban a proliferar nos 20 eran os coches de punto, ou como os coñecemos hoxe en día, os taxis. Taxi eran en Madrid, por aí eran taxis. Pero eu creo que nas aldeas todas era coche de punto. Aquí en Galicia eu creo que eran todos coches de punto. Porque taxi, empezou a ver o nombre de taxi moito despois, aos anos 20. Pepe mercou a meirande parte dos seus coches no Uruguai, uns vehículos que estaban predestinados a rematar en Galicia. Xa aquí comezaba o longo proceso da posta a punto. Todos eles funcionan a día de hoxe despois de pasar polas súas mans. Cando os comprei viñan desfeitos. Viñan oxidados, viñan, de estar parados. E chegaba aquí a reparar todo. Primeiramente, hai que ler, para saber unha revista, se é isto ou outro, e vas enterando pouco a pouco onde podes conseguir un coche
Que tamén según os sitios, que hai sitios onde había coches moi antigos, o sea, en comunidades de España, que os había antigos, e en outros non había. Sempre en algún burato pode quedar algún coche. E foi como tamén consiguen os primeiros coches, que foron o Dodge e máis o Ford, que estaban escondidos durante a Guerra Civil hasta o día que eu comprei. Porque cando foi da Guerra Civil, si non levábanos para a guerra. E entre escondernos, estuveron escondidos. Tanto é así que o Dodge, as gavillotas, os espejos, non sei que era, alá en Murcia, fixeron un burato no coche onde poñían o nido todos os anos. E o Ford estuvo escondido no medio da palla, nun fallado. A maior parte destes coches foi comprado por un gallego, nos anos 27, nos anos 25, nos anos 30. Os abuelos deste que me vendeu a mí, ou pais, ou que sea, eran gallegos. Este coche para min ten unha historia. Depois da Guerra Civil de España, pillaron uns ladróns que atracaron un almacén en Madrid con un coche como este. E viñan escapando de Madrid hasta Galicia. En Galicia, aquí, subindo a Angustia, deuse quedar dormido, o que sea, foise fora da carretera. Pero os paisanos marcharon, deixaron o coche aí. Entón, desde que acabou a guerra, o coche era do xulgado, porque eles non aparecían por ningún lado. E do xulgado, eu dino ao meu pai de encarre para que tuvera meu pai ali. E resulta que este coche, cando me veu, había unha caixa de caudales, que viña escapando ca caixa de caudales. E como pesaba moito, non a levaron. Que depois tuvo que vir os de Madrid, os do almacén, a abrir a caixa de caudales. Estaba chea de cartos. Para mí ten unha historia, porque meu pai tiña no taller. E para que valía o coche? Pois bien, para mí, para subir todos os días en el, e empezar a andar en el, a sacar unha peza, a sacar outra, e despois, se valía, ás horas de mediodía para dormir aí a siesta. Que ten uns asientos que están, me cago, tía, confortables. E comprei por iso. Uns coches utilizados polos viaxantes da época que permitían unha mobilidade inédita ata o momento. De todos os xeitos, estes automóviles distan moito dos que podemos ver hoxe en día e a súa velocidade dependía de factores que ían dende as características das rodas ou do motor ata o propio terreo sobre o que circulaban. Son coches máis lentos. De novo, nas carreteras de Estados Unidos andaban a 100, a 80, a 90, pero hoxe non. Para que non teñen freno para frenar tan de repente como xa hai ou non. Non entendo, xa hai un freno hidráulico, que iso é unha maravilla. Eran coches de rodas de macizas, non eran de aire, eran macizas. Eran 4 cilindros, eran subindo un montón, ti ibas andando, e ainda que estuveras un pouco cansado, andamos máis con coche. Sí, porque era nada máis. Había, polo tanto, algún coche nas rúas, pero o certo é que aínda non había unha rede de estradas ben desenvolvidas, polas que circulaba xa algunha coñecida empresa de autobuses como Castromil, e había medios de transporte tan innovadores entón como a un tranvía entre a Coruña e Sada ou entre Vigo e Baiona. O ferrocarril era aínda un soño e unha das grandes reivindicacións da época. Apenas estaba desenvolvido e o proxecto máis desexado nos 20 era o chamado Ferrocarril Central Galego, que uniría Marín con Ribadeo. Xa entón, a ansia de avanzar aparecía nos xornais galegos que viviron a súa explosión como gran medio de comunicación. Só nos 20 apareceron unhas 500 publicacións en Galicia e moitas delas contaban ademais cunha impresión completamente mecanizada. Había xa grandes xornais nas cidades, pero tamén publicacións polas vilas, aínda que a partir de 1923 tiveron que sufrir a censura da ditadura. Por exemplo, tanto o Diario de Galicia como a Nosa Terra foron pechados. As temáticas destas publicacións non podían ser máis variadas, adaptadas ás inquedanzas do momento. Entre eses temas estrela estaba o agrarismo. O mundo rural dominaba porque Galicia está articulada en, igual que toda Europa, ¿no? E dunha forma bastante perfecta e sin ningún tipo de instrucción, igual que Portugal, en moitas aldeas, agrupadas en parroquias, vinculadas a vilas que son cabeceira de comarca. O Campo da Feira, que hai en todas as vilas. Bueno, o Campo da Feira, a Feira de San Lucas, a Feira de Monterroso, son feiras que teñen 1000 anos. Claro que había circulación mercantil, a diferentes grados, ¿no? Os que producían eran os campesiños. Como conseguiron os labregos afirmarse na súa propiedade?
Pois coa reproducción e coa producción. A reproducción, que se entende moi ben desde a lógica femenina, e a producción para o mercado. A foto do mercado reflicte perfectamente a Galicia da época. As mulleres eran as que vendían e eran as que compraban. E os homes, con sombreiro, das vilas eran os que paseaban. Así funcionaba. E a outra é unha foto que nos evoca, digamos, o máis importante do mundo rural e que nos chega hasta hoxe. A terra que está sendo arada por unha parella de bois e unha parella que, ademais, é movida por dous homes, non hai mulleres. As mulleres venden, son as que traen os cartos á casa, e os homes se ocupan daquilo que aparentemente máis forte, non? Máis difícil. Pero as mulleres tamén poden, por suposto, tamén aran. É unha das características de Galicia. Pero se hai homes, normalmente non, non? Había xente humilde e xente que non. O que pasa é que asociamos o campo con unha idea moi actual, moi presentista, a miseria, non? E ao propio discurso de que é un traballo moi esclavo, pero miremos as dimensións das casas, miremos o tamaño dos hórreos. Logo tamén había outra xente pobre, pois que eran xornaleiros, moitas mulleres con fillos fora do matrimonio, mulleres solteiras que traballaban para as casas, pero que tamén eran atendidas polas casas de labranza, máis importantes, non polas grandes casas, non pola comunidade. O campo galego vive un momento doce nesta década dos 20 e Galicia xa ten nome propio internacionalmente. O coñecemento compartido con outros países fai que medren non só os procesos produtivos, senón tamén que se implanten a partir de agora novas tecnoloxías. Os tratantes de gando coruñeses, os Long, levan levando gando para Inglaterra, por eso teñen ese apelido, desde medio do século XIX, e levan levando ponis dos nosos montes para as minas galesas. E outros consignatarios de Vila García se dedican a levar tamén para as mesmas minas puntais de piñeiro. E outros tratantes, que son os Fernández, que logo serán famosísimos porque dai salir a pesca nova, nada menos, están facendo un enorme negocio co comercio gandeiro. Importantes empresas posteriores como Torres y Sáez van a vivir fundamentalmente e a medrar vendéndolle máquinas de mallar, e eses arados Brabant que ahora vemos nas portas das casas que ahora son chalés e antes foron casas de aldea, eses arados Brabant de Dover Vertedeira, da Casa Juria, bueno, pues digamos que o dominio labrego non era o dominio da aldea, era o dominio da fartura e da riqueza, non? E da demanda de produtos industriais. A partir do século XVIII, aquí se produce unha revolución que é interna e externa. O sea, para empezar, se incorporan todos os produtos americanos, millo, pataca, tomate, pimento. Vinculado a eso, hai un proceso de rotacións complexas, non? O máis importante é garantizar o pan. E esa é a base fundamental da alimentación. Pero ademais teñen gando, porque o gando é o que se utiliza para traballar. É o que conocemos como a Revolución Agraria Inglesa. Eso, que leva ao mixed farming, que como se chama en inglés, é o que pasa aquí tamén. E en moitos sitios de Europa Atlántica. Que permite? Pois permite rotar os cultivos para obter cultivos de inverno, cultivos de verán e cultivos de primavera. Ese gando nas cortes está producindo esterco. Ese esterco que se utiliza para fertilizar. E iso que hoxe chamamos economía circular, xa o inventaran eles antes de que nos lle chamáramos así. E ademais as mulleres, que se ocupaban de muxir as vacas, de atender ao gando menor, eran as que ensayaban nas hortas e nas cortiñas os novos cultivos. Unha serie de innovacións realizadas polos propios labregos e que co paso dos anos, nas primeiras décadas do século XX, van ter que adaptarse ás novas técnicas procedentes dun ámbito moi diferente, o científico. A través de institucións especializadas no ámbito agropecuario pretendeuse un mellor desenvolvemento do sector, un pulo con nome propio, a Misión Biolóxica de Galicia, a primeira de España e a segunda de Europa, cuxas innovacións íanse extender a todos os labregos dende as súas instalacións de Compostela e posteriormente recolocadas en Pontevedra. O que hai no século XVIII é unha innovación labrega en estado puro. O que hai no primeiro tercio do século e nos anos 20 é a materialización dunha innovación, dunha fusión innovadora interesantísima que se produce en toda Europa, tamén aquí, entre os novos técnicos agrarios e os labregos. Os labregos son moi poderosos, son os donos das terras, son os que manexan, ninguén lles ten que decir como se labra unha terra. Y entonces, a comienzos del siglo XX, pues, surgen pensadores en muchos ámbitos y también muchos vinculados al sector agrario.
Entonces hay una corriente de pensamiento que muchas veces se vuelca en la publicación Prácticas Modernas, que duró algunos años, y que trataba de recoger lo que era el mundo agrícola y llevarlo al mundo intelectual, con poca incidencia de técnicos. Posiblemente en aquellos tiempos, aparte de algunas granjas escuela que existían en diversos sitios de Galicia, posiblemente lo primero que surgió con cierta autoridad y con cierta personalidad propia fue precisamente la Misión Biológica de Galicia en aquel contexto. La Misión Biológica de Galicia se creó en 1921. Es el 1 de abril de 1921, porque fue en la fecha en que Cruz Gallastegui, que fue el primer director y fundador de ella, empezó a trabajar. Fue el día que en la entonces Escuela de Veterinaria de Santiago, en unas dependencias que le dejaron, allí comenzó a organizar lo que era la Misión Biológica de Galicia. Pero ya en el año 28 la Misión Biológica ya se instaló aquí completamente. Tenían las dependencias y laboratorios en este edificio en el que estamos ahora y luego, bueno, pues la finca para todos los experimentos. Como su nombre indica, tenía una misión de extender los conocimientos de la biología y la tecnología de la agricultura para elevar el nivel productivo, el nivel económico de los agricultores. La agricultura entonces se basaba en cultivos como cereales, centeno, trigo, frutales, cultivos pratenses, cultivos de huerta, pero destacaban, y a esos les prestó atención la Misión Biológica en distintos momentos de su historia, destacaban un cereal como el maíz, que llegó posiblemente por Galicia desde América y que su gran productividad le hizo enseguida asentarse como cultivo, un tubérculo como la patata, que está todavía en nuestra dieta prácticamente a diario, e incluso una legumbre muy popular como es la judía o alubia. Que fai Gallastegui, ou que fai Rofcodina, ou que fai a Granxa Agrícola da Coruña cos seus técnicos? Non son técnicos que veñan a decirle a xente o que teñen que facer, porque cando intentan non hai que lles faga caso e xa se dan conta. Entón, eles tamén teñen que digamos, adaptarse ao medio, entendelo, e os millores técnicos son aqueles que se fusionan co coñecemento labrego e intentan entender por que a xente fai o que fai para, digamos, poder adaptarse ás súas necesidades, non? E aí se produce unha fusión realmente interesante. Aquí temos técnicos tan impresionantes como Gallastegui, que é o introductor en Europa dos millos híbridos que él empezó a experimentar en Connecticut. Y cuando vino aquí a Pontevedra, pues trasplantó esa tecnología y consiguió unas variedades, unos híbridos de maíz muy productivos, mucho más que las variedades del país, pero sin comparación. El problema que él se encontró es que sí, él tenía las variedades, pero ¿cómo se las hacía llegar a los agricultores? Porque eso ya no es tan fácil. Un híbrido de maíz hay que producir la semilla todos los años y el agricultor la tiene que comprar todos los años, porque el agricultor no tiene tecnología suficiente para poder producir él la semilla del híbrido. Entonces organizó un sindicato de productores de semillas que fue un éxito, porque cuantos socios y la dirección técnica de la Misión Biológica se produjeron híbridos de maíz que tuvieron una gran difusión. Se producían básicamente dos. Uno era Pepita de Oro, que era el amarillo, y otro Reina Blanca, que era el blanco. Y todos los años, ahí hay cartas algunas guardadas, en las cuales se dice que, como siempre, ya se agotó la semilla. Siempre se pedía por parte de los agricultores más semilla de la que eran capaces de producir los socios del sindicato. Cruz Gallastegui realizou outros traballos relevantes dentro da Misión Biolóxica de Galicia, tamén encamiñados a conseguir melloras nas especies, como foi o caso da obtención de variedades de castiñeiro resistentes á enfermidade da tinta ou a mellora xenética do gando porcino. Los esfuerzos que se podían hacer para mejorar la agricultura se puede abordar desde dos puntos de vista. Desde el punto de vista intrínseco de las plantas, que son el objeto de la agricultura, su cultivo, tratar de utilizar semillas de buena calidad, tratar de seleccionar variedades que estén adaptadas a distintas zonas de producción, pues porque requieren más agua, menos agua, según la lluvia,
el sol, todo esto, pues la adaptación de los cultivos a su medio es la primera vía intrínseca de conseguir una mejora. Y desde el punto de vista extrínseco, es decir, qué medios le ponemos a las plantas para conseguir que produzcan más y mejor. Los medios de producción en Galicia, que eran bastante primitivos en los comienzos del siglo XX, sin embargo, hay cifras de las ventas de trilladoras mecánicas que son, incluso dentro de España destacaban el número de trilladoras mecánicas que había en las provincias gallegas. A máquina de mallar é, xunto co arado, os elementos máis importantes do que poderíamos chamar a mecanización. Identificar o cambio técnico solo coa mecanización é onde está o reduccionismo. Por qué? Porque o identificamos co tractor. Pero en realidade hai innovacións biolóxicas como as razas, hai innovacións de proceso como a creación das sociedades agrarias que permiten que os labregos vayan directamente ao mercado e lle den a volta aos tratantes. E iso foi moi importante porque toda a riqueza eliminaba o intermediario e se quedaban con ela. Es bastante conocido que Mendel hizo sus trabajos en el siglo XIX y ahí también aparece en los comienzos del siglo XX, también aparece en la misión biológica con estudios de los cromosomas de algunos cultivos. Pero no cabe duda que tiene su mérito hacer estudios genéticos cuando los trabajos de Mendel prácticamente se acababan de conocer y entonces digamos que todo lo que se hacía era pionero. En estas libretas de campo, típicas de Gallástegui, pues aquí tenemos sus anotaciones de las parcelas, la variedad que es, lo que se hizo con ellas, las pruebas de producción, todo, claro, escrito a mano y con una caligrafía pues muy clarita y que todavía hoy se entiende y que han servido para rastrear la historia de lo que en aquellos tiempos se hacía. En la época de Gallástegui, más que desarrollar nuevos conocimientos, era aplicar los conocimientos directamente a la agricultura. Cuando el CSIC se crea, su objetivo es desarrollar conocimientos. O sea, cambió el enfoque y hoy estamos tratando de hacer una cosa, digamos, mixta. Por supuesto, el objetivo fundamental es investigación científica, es decir, crear nuevos conocimientos, pero también, mediante convenios y contratos con empresas, conseguir que esos nuevos productos que resultan de nuestras investigaciones tengan una salida hacia el campo gallego. Está claro que para ir a la Luna pues hace falta una nave espacial, pero primero hace falta que haya personas que piensen que hay que ir a la Luna. Y aquí lo mismo. El agricultor tiene que producir más para poder vivir mejor. Sí, claro, pero lo que hay que desarrollar es unos conocimientos, una tecnología, algo para que eso ocurra. Es decir, hay que detectar un problema y luego hay que poner los medios para que ese problema se resuelva. Es decir, no vale solo el tener materiales, tecnología, máquinas maravillosas, si no sabemos para qué sirven o no hay una sociedad que demanda eso. Os avances que trouxo a misión biolóxica chegan ata os nosos días, presentes nos vexetais que xa forman parte da gastronomía galega, pero eses híbridos xenéticos tamén se manifestan en animais hoxe en día tan comuns como as vacas. A raza rubia galega, por exemplo, foi creada neses anos. Unha fonda transformación que xa hai un século estaba a sementar o que ia rematar sendo a Galicia actual.